Os accidentes con animais implicados seguen aumentando en Ourense. A falta de 3 meses para que remate o ano, xa soben dun milleiro. Só no mes de agosto incrementáronse un 30%, unha realidade que Tráfico atribúe aos incendios que asolaron a provincia cristina. Segundo os datos da Dirección Provincial de Tráfico, este mes de agosto houbo máis de 100 accidentes con animais implicados fronte aos arredor de 80 que viñan sendo habituais nos últimos anos. Atribúeno ás estampidas dos animais por mor do lume e tamén a que andan desorientados ou perderen o seu hábitat natural. Está sendo en xeral un mal ano, levamos xa máis de 1.100 accidentes rexistrados con animais implicados e aínda falta o peor trimestre do ano. Este xabaril apareceu ferido este ano na estrada local de San Paio, en Ribadavia, presuntamente por un golpe contra un vehículo que non deu parte. Estoutras imaxes tamén son deste ano en estradas da comarca do Ribeiro. Un accidente dun motorista contra un xabaril en Beade e outro choque con xabaril na autovía das Rías Baixas. Un animal atropellado que non genera feridos ou calquer cosa tampouco se nos chama, non suele ser eso. Si pode producir un accidente porque queda na carretera ou tal, si se nos avisa, se nos chama porque estamos atentos, retiremos ou calquer outra cousa. No conxunto da provincia de Ourense rexistráronse entre xaneiro e o que levamos de setembro 1.104 colisións e falta o último trimestre que adoita ser o peor porque se reduce a visibilidade nas estradas. A última hora do día, claro, non hai luz desde as mellor ás 6, 7 da tarde e estes meses son delicados, por iso digo que se levamos 1.100 faltando este trimestre, vamos ir a un número moi elevado este ano. Pero o que máis chama a atención dos datos deste ano é o repunte no mes de agosto, 115 sinistros con animais fronte aos 80 ou 90 habituais, atribúeno aos incendios. É o mes de agosto con máis datos de colisións con animais registradas dende que temos datos. Os animais andan máis desorientados, perdidos, escapando do lume e iso posiblemente provocará máis sinistros con animais, porque 115 nun mes de agosto nesta provincia é moito. A alta probabilidade de que nos atopemos cun animal require extremala precaución. Ir atento, sobre todo de noite, anoitecer, amanecer, sobre todo os jabalís, nunca facer cambios bruscos de carril, ni frenadas bruscas, ni nada, sino manterse firme no volante. Tamén recomendan asegurar o coche contra este tipo de danos que non sempre están cubertos.